Ahora imos o xurado vai servir a deliberar e, mentres tanto, para que non paso dos outros anos e non nos aburramos aquí, atención, vou a pedir un fuerte aplauso porque imos ter aquí no escenario unha charanga, imos ter tamén o coro de Santa Cristina de Bea, imos ter tamén ao Padre Xiao e despois aos generais. E despois xa por último xa collemos e xa damos os premios, vale?
Gracias.